do que será a introdución ao noso novo tema que versa sobre a Península Ibérica na Idade Media, séculos 8 a 13, a configuración do Al-Ándalus e dos reinos cristiáns en Hispania. Comezamos. Para entender esta unidade, o primeiro que temos que facer é ter unha idea xeral da relación que existe entre a Península Ibérica e o norte de África. Neste sentido, temos que decir que existe o que se coñece como unha especie de continuum no tempo, un continuum histórico que nos permite comprender esa relación. Aquí temos 6 imaxes que representan 3 feitos históricos diferentes en contextos distintos, o mundo antigo, o século XX e o mundo actual, pero poderíamos ir incluso máis atrás no tempo e trasladarnos á prehistoria, a orixe da humanidade, e falar da conexión a través do que sería o Estreito de Gibraltar como un posible paso dos seres humanos cara á Península Ibérica neste contexto que decimos da prehistoria. Falamos entonces dos 6 contextos que temos aquí como exemplo para falar desa idea de continuidade e entender que a invasión da Península Ibérica non é simplemente unha cuestión circunstancial ou puntual nun momento concreto que se dá pois por unhas circunstancias características dese contexto histórico, sino que ademais hai un sentido de continuidade, tanto no pasado como no futuro despois dese proceso de invasión da Península Ibérica por parte de xentes do norte de África. Ben, as guerras púnicas desenvolvense no século III, segundo despois de Cristo, e o conflito que permite dirimir o control do Mediterráneo, especialmente na área occidental, polas dúas potencias en ciernes naquel momento, Roma e Cartago. Neste caso, a vitoria romana permitiu incluso a conquista da Península Ibérica, a creación e consolidación de Hispania e o proceso de romanización deste territorio. Os vándalos foron, xunto cos suevos, aranos e visigodos, os que configuraron os povos que invadiron a Península Ibérica durante a crise do Baixo Imperio Romano. No século V, a configuración do Galiciense Regnum na Península Ibérica e logo do Reino Visigodo de Toledo levou a que os vándalos descenderan e cruzaran, en este caso, a Península Ibérica cara ao norte de África e, curiosamente, estableceran a súa capital novamente na antiga Cartago, na antiga capital daquela potencia do Mediterráneo que se disputaba con Roma a hexemonía nese momento. Ben, temos despois 2 exemplos do século XX dentro dun contexto que é exactamente o mesmo fío condutor que a descolonización, que foi o proceso no que as colonias intentan desligarse, independizarse, obter a independencia do control das potencias coloniais. No caso de España, España tiña áreas de control especialmente no norte de África, na zona noroccidental, e iso levou pois a que este proceso desembocara en 2 conflitos. Un é o de Sidi Ifni, a finais dos anos 50, comezos dos 60. Nos nosos entornos familiares podemos incluso topar xente que, obrigados a facer o servicio militar obligatorio, tiveran que facelo en África e, polo tanto, correspondeulles incluso participar nesta situación, neste contexto bélico. E a Marcha Verde non foi outra cousa que un proceso supostamente civil, aínda que ben se especula que a posible intervención dos xendarmes e de militares marroquíes dentro deste proceso civil, que foi unha ocupación por parte das cidadanas marroquíes das reivindicación territorial do que é o Sáhara Occidental, que estaba baixo o control de España. Fíxose no 1975, por lo tanto, a Coroa de Marrocos o que fixo foi aproveitar a situación de crise interna na política española debido á enfermidade e os retazos finais do que sería o franquismo, a ditadura franquista, e, por lo tanto, supuxo pois, un conflito diplomático que se resolveu neste caso pois ca renuncia de España ao control da soberanía deste territorio, que aínda hoxe en día sigue sendo pois unha área conflictiva. Eso ademais nos permite entender por que os saharauis, a poboación saharaui, son coñecedores da lingua española. No século XXI, xa, digamos que propio do que é o mundo actual, temos este pequeno conflito que é Perejil. Perejil é un illote que temos tamén nesta área xeográfica e que está en disputa entre Marrocos e España. España é a que ten a soberanía sobre este peñón, sobre este pequeno illote. A cuestión foi que unha suposta invasión ou toma por parte de forzas marroquíes desembocou nun conflito diplomático. As forzas armadas requiriron unha pequena intervención e o conflito non pasou dunha mera circunstancia, como decimos, de carácter diplomático. O salto da valla é ese fenómeno do que xa falamos en actividades anteriores, en contidos anteriores, cando falábamos da evolución da poboación mundial. O salto da valla é a idea dos emigrantes que intentan cruzar dende o norte de África cara a Europa a través de España. Neste caso, a través das cidades autónomas de Ceuta e Melilla. Como vemos aquí neste mapa, temos un mapa de Sidi Ifni século XX, reinos de taifas século XI-XIII. Os reinos de taifas foron un contexto
propio do Al-Ándalus a partir do século XI, a partir do 1031, do que logo vamos a volver a falar. O que me interesa deste mapa é que contrastemos neste caso a continuidade que vos decía territorial. Fixados, área noroccidental de África, área noroccidental de África no século XX, territorios baixo control de España, aquí temos Marruecos, de acordo? E, polo tanto, nos permite, neste caso, comprender perfectamente esa idea de continuum histórico. Aquí temos o mapa dos reinos de taifas. As taifas, como decíamos, consistiu nun proceso que aproveitou a crise de poder do califato cordobés. Córdoba era a capital, un poder centralizado que quebrou e que deu lugar a formación de pequenos reinos. De aí que existe esa expresión de que isto parece un reino de taifa ou parecen reinos de taifas, no sentido de que cada un vai ao seu, de que non se sabe quen ten o poder, de que hai desorde, que neste caso, bueno, pois que cada un se preocupa solamente polos seus intereses. Neste caso, os reinos de taifas debilitaron o Al-Ándalus e permitiu unha maior consolidación e avance cara ao sur dos territorios cristianos do norte. Reino de León, Asturias e Galicia, territorios de Castela que exercen de fronteira entre os reinos occidentais e a área oriental, Navarra, Aragón e Barcelona. Navarra, digamos que como situación fronteriza entre estas dúas grandes áreas de poder, área occidental e área oriental. O reino de Aragón e o condado de Barcelona, que co tempo acabarán fusionándose no que se coñece como Coroa de Aragón ou Coroa catalano-aragonesa. Logo temos o reino franco, sempre orbitando nesta área. Lembramos que xa durante o Imperio Carolinxo existía o que se coñece como a Marca Hispánica, que era ese territorio fronterizo entre o Imperio Carolinxo e fundamentalmente os territorios da Península Ibérica, moi especialmente ante o posible avance do Al-Ándalus. Recordamos a batalla de Poitiers coa vitoria de Carlos Martel. Este mapa, se o comparamos como mapa político da España actual, nos permite ver como hai moitos reinos de taifas que aínda hoxendía siguen sendo territorios protagonistas da organización territorial en España. Este é o mapa das provincias e comunidades autónomas que vamos a ver a continuación. Aquí o temos, e aquí temos o mapa das taifas, reinos de taifas. O que podemos comprobar é que moitas destas taifas hoxendía son, entre outras, provincias ou capitais de provincia. Por outro lado, temos tamén territorios propios da división de Diocleciano no Baixo Imperio, e nos permite ver como tamén estes mesmos territorios e estas cidades principais de orixe romano, incluso algunhas de orixe grego ou fenicio, siguen hoxendía incluso sendo capitais de provincia, é dicir, siguen exercendo o seu papel preferencial e de espacio urbano preferente dentro do que é o noso sistema de organización territorial. Volvemos a poñer o mapa, aquí o temos. Moi ben. E aí comezamos con a nosa primeira proposta de tarefa. O que temos que facer para entender un pouco esta idea de continuidade histórica é buscar no mapa aqueles territorios que conservan o seu nome dende os reinos de taifas ata o modelo actual da organización territorial en España. É dicir, que provincias e comunidades autónomas conservan o nome deste contexto histórico. Moi ben, pois iso é todo por hoxe. Deixámoslo aquí e na seguinte sesión traballaremos as etapas da evolución política de la deshonra a Don Julián. O Al-Ándalus e a consolidación dos reinos cristiáns, falaremos das causas da invasión, pero iso será xa nunha seguinte sesión. Deixámoslo aquí, isto é todo, e ata o próximo resumo. Un saúdo.